Son Luis Anxo Rodríguez Patiño, son cura principalmente, inda que teña moitas carreras. Me dedico a isto porque creo en ese personaje importante, inda que a xente a mellor non crea que sea Deus, pero creo ese Jesucristo histórico que veu a revolucionar o mundo. Era xovenciño, pero tiña 17 anos, estaba ya en segundo de filosofía. Eu me chamaba o sacerdocio, pero había algo que non me cuadraba, o que era o celibato. O celibato non me cuadraba porque me parecía contra natura ya. O que non entendía eran a veces os amaneramientos, a maneira de comportarse de certos eclesiásticos. Entón se me ocurreu, vendo a un seminario que non vou dicir o nombre ni nada, e había moita xente, había uns cuantos así, se me ocurreu facer un estudio para o segundo ano de filosofía. Fixen o traballo porque además era un profesor que sí, que viña con ideas novas, había un realce tamén da teoloxía da liberación, donde eu me criei. E dixen, vou facer este traballo que me parece tal. Entonces, dice, bueno, faino, como os dous já estamos no punto de mira, así que era no ano 73-74 tamén, cando estaba o dragón morrendo casi. Analicei que sí, que primeiro que é normal se ti convives con a xente do mismo xénero, que teñas unha serie de maneramientos, unha serie de actitudes, cando non tes unha conexión así plena con outra xente. A conclusión máis grande foi que me parecía a salvajada máis grande que podía haber na Iglesia, o do celibato. Foi no ano 397, no concilio de Elvira, había tal desmadre por parte do clero e todo, e tuveron que impoñer o celibato, que non se impuso, non se foi obligatorio hasta o concilio de Trento. Me parecía absurdo que un sacerdote que ten que dar testimonio, que falaba incluso do que era a familia, que daba incluso consexos ás parellas, que fora o que menos indicado en criticar, en insultar, sobre todo aos homosexuales. Es decir, eso me parecía ya faisaico, hipocresía, todos eles os primeros que tiñan que reconocer o que estaba pasando dentro do seu recinto, que nunca o reconoceron. Viñeron unha serie de acontecimientos políticos, e claro, eu non podía ser ajeno a esa realidade que me tocaba de vivir en unha serie de parroquias en Valencia, axudando e colaborando con asuntos de policía e cosas, e todo. Ya tuve que marcharme de Valencia e ya non me deu tempo a unha reacción por parte das autoridades eclesiásticas, porque ya me vetaron por outra parte e me pediron educadamente que me fora. Marchei para Londres, viñen para Londres para asuntar onde estaban meus pais. Ali me toquei outra pedra moi grande, que era Fraga como embajador, pero me permitiron que, como, bueno, queras ou non, se aos 17 anos já estaba en segundo de filosofía, as notas eran boas, entón non me podían criticar por eso. Entón me permitiron seguir acabar filosofía, pero depois alá en Londres tamén hubo jaleos cando foi os 5 condenados a mortes de Burgos, que tamén me tocou vivilo alá. Entón foi unha serie de acontecimientos que eu non podía ser ajeno a miña vocación, porque había nacido por culpa de unha serie de acontecimientos tamén de pobreza, de represión que estaba dándose. Volvín para España e seguín estudiando como pude teoloxía desde afora, porque non era capaz de vivir no seminario, non me cuadraba. Unha cousa é que por ser homosexual, que vayas facendo tonterías e vayas... Non, o que a naturaleza che dá, ti non podes reprimila, con respeto e con amor, porque vía xente que era católica, que quería, que era violentada por moitas veces, insultada polas jerarquías eclesiásticas, por sacerdotes, e sobre todo en pueblos pequenos. Me doía moito, porque era ir contra unha persona humana con unha serie de sentimentos e unha serie de reaccións que, ademais, o que máis me jorobaba que eles as tiñan, estaban incluso insultando a xente máis débil que podía haber en ese momento. Eu mismo dixe unha vez a un obispo, con respecto a eso, vamos a ver, un pai, por moi carca que sea, cando un fillo le dice que é homosexual, as primeiras reaccións vai a ser a mellor bruscas, violentas, pero depois, se un pai de verdadero, ao cabo dun tempo vai aceptar a seu fillo e non vai a permitir que nadie insulte a seu fillo. Entón, a Iglesia como nai, e nós como representantes, e ustedes, son os que máis debían de ter un pouco de respeto á persona humana.
Entonces, es que non me parece porque é botar a esencia do cristianismo. A esencia do cristianismo é o respeto, o amor á persona humana. Hai que distinguir, Cristo non inventou a religión cristiana. Cristo ten un modelo de vida distinto, un modelo de seguimiento das persoas, un respeto ás persoas, que despois hubo unha institución que é normal, que despois todo se institucionaliza, todo se pon a sociedade, pero eso non é o mensaxe de Cristo. O mensaxe de Cristo é amor á persona humana. Está antes a persona humana que o sábado, que a lei. Entonces, eso moitas veces non entendemos, eso está pasando ahora en moitas cousas, e sobre todo porque cando ven certos cardenales, certos obispos, que se acaban os privilegios, buscan calquer tontería para criticar e insultar, donde eles debían de ser os primeiros que abanderaran o respeto e o amor. É que eu non entendo, incluso San Pablo, que a veces ten lecturas como se fora antimuller, porque ten a muller que respeta ao marido e tal, pero San Pablo, incluso San Pablo, te estou dicindo, que dice, por el bautismo non hai hombre ni mujer, ni esclavos ni libres, todos somos iguales ante Dios. É dicir, é que Jesucristo escolleu homes, coño, tipo, Jesucristo se puso no tempo onde estaba, tú vai como estaba, é dicir, el non quere romper todas, pero non é que Jesucristo negue a presencia, ao contrario, a presencia da muller é a máis principal, empezando por súa nai, é a primeira, os primeiros testigos de Jesucristo foron mulleres. Entonces, eso me parece absurdo. Me parece unha serie de machismo, de utilización da Iglesia solamente por os homes, que non entenderei, porque eso é violentar os fillos de Deus. Sempre denunciei que a sociedade iba moito máis avanzada que a Iglesia. É verdad que ti como pai, e ti como se tes unha autoridade, non podes moitas veces dar normas máis do que vai a sociedade, que tens que ir adaptándote, pero unha cousa é que non des máis normas do que é outra cousa que te quedes para atrás. Eu sempre dixen antes, ahora non, que vos trenes, pero sempre dicía desde que empecé un pouquiño a exercer, dice, a sociedade vai en ave, nos vamos en expreso. Non é que a Iglesia teña que adaptarse ao que está pasando, pero sí ten que ler os acontecimientos da vida, ten que interpretalos e non según súa visión, que é importante a doutrina da Iglesia, pero máis importante é o Evangelio, é a palabra de Jesucristo, e Jesucristo se adaptou á realidade onde vivía, palpou o sufrimiento, palpou o dolor, palpou os desahucios, palpou o escrache ante Herodes. Cristo non morreu como un personaje religioso, Cristo morreu porque por súa posición a Roma, é dicir, ao poder que esclavizaba ao povo, ao poder que esclavizaba a unha serie de xente. Era moito máis patente antes, pero ahora tamén, a desgracia que antes, polo menos, como dicía un comunista, estábamos mellor en tempos de Franco, non porque estuvéramos mellor, sino porque sabías quenes eran. Ahora estamos vivindo unha serie de volta a unha ditadura solallada por unha serie de acontecimientos que se chaman democracia, que non é mentira, pero a Iglesia actuou moitas veces de aparato ideológico para montar o fascismo. A súa teoría, a súa maneira de comportarse, acompañar a unha serie de personaxes por dicir que quería axudar ao povo, ao contrario, a Iglesia foi o aparato ideolóxico máis importante que tuvo a ditadura para instaurarse, e sigue agora porque hai unha serie de personaxes dentro da Iglesia que te digo unha cousa é a Iglesia jerárquica e outra cousa é a Iglesia pobo de Deus. A Iglesia pobo de Deus está aí axudando, está aí traballando, está rompendo os cadrís, está sendo vapuleada, e esa é a verdadeira Iglesia de Jesucristo. A idea é que cando a Iglesia é unha serie de jerarquía, que é o que está pasando o Papa Francisco, o Papa Francisco todo o mundo dice por que non cambia, que eu estou vendo que non é tan fácil por moita poder que teñas, en este caso ten 4 cardenales que están metendo palos nas ruecas, a ver quen é o Papa para cambiar a Iglesia, e agora já non é infalible, antes era, agora já non, agora é un obispo máis para estes papas, como o cardenal Miller, ou como o que tuvemos en Santiago, que é de Villalba, que está aquí moitas veces poñendo a parir ao Papa Francisco, o señor Rouco, que o denunciei porque falou incluso mal del. Entonces,
pero eso é normal. Ao lado de Jesucristo había 12 apóstoles e un era Judas que estaba metendo cizaña. Eso vamos a telo en todas as sociedades. Os jesuítas me deron unha idea moi boa, que ti non podes ser sacerdote, non podes ser presbítero se non tes outros estudios que te axuden a ver os comportamentos da xente, ya sea pedagogía, ya sea sociología, ou ya sea unha serie de estudios que te axuden no teu traballo. É dicir, non é a bondad, a voluntariado, a actitud, esa é moi boa, pero tú tamén tens que formarte. Entón, eu sempre pensei desde pequeno que eu tiña que formarme e que non era para mellor para exercelo. Eu estudiei filosofía, estudiei teología, depois fixen dereito, fixen ciencias políticas, fixen os cursos de doutorado e fixen o DEO, diploma de estudios avanzados pola Complutense de ciencias políticas, depois fixen tamén traballo social, psicología e tamén fixen a criminología, porque claro, tamén eu tiña idea un poquinho de ser suez, pero bueno, toqueis con tamén aí tamén esos corpos que os estamos vendo que están invadidos polo Opus Dei, a xudicatura está invadida polo Opus Dei como a Iglesia outra vez, non interesaba un cura que se metera como suez. Levo 37 anos, casi 38 en estas parroquias rurales, e a min, haberme criado con meus avós me infundeu moito, e a sabiduría que tiñan eles era algo que quedou grabado aí, máis que a dos libros. Vía que había un potencial moi grande, e a miña idea sempre foi crear algo decir, que é moi bonito as aldeas, que bonitas as aldeas, que tal, pero de visita, nada, ali non había nada, ou incluso facían unha universidade, como hai en moitos sitios, nunha aldea, pero desconectada da realidade. Eu dicía, pero se temos a enciclopedia, temos o valor máis esencial está nos maiores. No ano 93 empecé a votar contra eles. Hombre, e votaba moito contra eles, contra os maiores. Ti chegabas a unha aldea, aquí mando eu, aquí son eu e aquí dá. Pero cando no ano 2000 a pirámide poblacional se invirteu, detente Luís, ora hai que contar con eles máis que nunca. E desde aí naceu o Consello de Anciáns, que foi o primer Consello de Anciáns legalizado en España, así tuvo tanta repercusión. Eles teñen unha memoria histórica que non podemos perder. Eles teñen un tempo libre que non se podía perder, salvo algúns que hoxe ya son, por desgracia, por culpa da escasez de traballo, en moitos sitios son abuelos guardería. Como utilizar ese tempo libre? Que podían enseñarnos eles? Os seus traballos de carpintería, os seus traballos de que eles sabían facer sobre ferro, os seus traballos sobre panadería, como facían os pans, e todo eso está recollido en vídeos na zona. O pai é a autoridade, o abuelo é a gratuidade, pois esa gratuidade temos que aproveitala, ese dar aos demais. Cando na sociedade, eu sempre me gustou a sociedade xaponesa, porque viví moito tempo en eles en Londres, eso, que foi a sociedade que máis avanzou, pero a máis sociedade que máis respetou aos seus maiores. Ese é o equilibrio que temos que manter, avanzar, pero respetando o pasado, respetando o valor do maior. Daí empezamos pouquinho a pouco, se foron aos colexios, eu tiña ganas de que esa sabiduría que tiñan eles non se perdera, intentaba facer unha universidade rural. Bueno, eu como seguía estudiando na UNED, e depois fui un delegado de alumnos tamén da UNED, de traballo social, eso, entonces quería impoñer a ver se a UNED facía a universidade. Cando Madrid abreu o canal ya da Universidade de Maiores, ya me dixeron, ahora podemos facelo nós, Luís, sí, pero eu non vou facer na ciudad, eu vou trasladado á aldea, porque na ciudad ya está a universidade. Entonces aceptaron, e empezamos que na aldea vai a ser dun día para outro, na aldea non teñen, os vellos de aí non valen, único van para comer, e resulta que levamos ya casi 13 anos ou 14 anos desde que empezou aquelo, con unha cantidad de alumnos enorme. Cosas que me interesan, cualquier tipo de literatura, de arte, de lo que sea, ir a museos, a leer la prensa, bastantes cosas. Me gusta leer os correos, vexo moitas veces o Tempo, vexo telenovelas, poño misnovelas.com e aí sáleme un montón delas. De que éramos a universidade que máis edad tiñamos, mentras que eran de 55 ou 60 anos para arriba, a nosa tiña 70 e 80 anos como media, e asistían á clase e facían de todo. Entón eso chamaba a atención,
Empezamos con 100 e pico de alumnos en unhas aldeas. E agora estamos chegando a 1000 e pico porque estamos estendendo por toda a provincia da Coruña. Entón, eles se sentían orgullosos. Ya non son esos vellos que non valen pa nada, esos vellos que están arrinconados, esos vellos que solamente van para bailar, non, son esos vellos que están transmitindo algo, que están dando vitalidade ás aldeas, que están dicindo que nas aldeas vale a pena unirse, fomentarse, e se sempre están unidos poden conseguir algo e chamar a atención na ciudad, en cualquier sitio, incluso fora de España, que chamaron a atención. Cando unha vez entrei en contacto con algúns señores de Ceuta, e non sei por qué, porque entrei en contacto con eles, e por resulta que eran de turismo, e vamos a dicir, pois me vou levar os meus maiores para Ceuta, para que pasar ali. E conseguín levarlos a Ceuta, estuvimos ali, o centro galego ali nos deu de comer, volvimos outra vez, e todos eles veron, chegamos na etapa do Ramadán. Entón, eles palparon todo o que estaba pasando. E unha cousa é falar e outra cousa é velo. Entón, eso abría a mentalidade. Eso de viaxar, viaxan a todos os sitios. É dicir, eu sempre puse un lema, viaxar amplía horizontes. É dicir, non é o mismo un vello na aldea que está encerrado, que vive no seu, que o seu motor é a terriña, a ese vello que o seu motor é a terriña, pero sabe abrirse á realidade que ten exterior, e sabe comprender ahora mellor aos netos, e sabe ver a televisión de distinta maneira. Isto é o que hemos conseguido. Dicir, unha persona que depois pode seguir con súa mentalidade, pero ya pode discernir, ya pode juzgar, e ya pode escoller dunha maneira máis libre o que el quere. Eu podo ser moito médico na ciudad, moito cura, moito tal, pero se vos non plantades patacas, navices e todos, os da ciudad comen, eu dicía, comen a palabrota decides vos. Entón, os dades conta o importantes que somos. Eles se deron conta do valor esencial que eles teñen. O que abre un pouco as ventanas da iglesia é algúns que desde afora intentan cerrala. Por moito papa que sea, tampouco pode tirar con todo o momento, porque eso nos pasa incluso moitos que queremos cambiar, sempre temos a noso lado. Eu creo que é unha persona que foi necesaria e abreu as portas para que entrara aire fresco na iglesia. Me parece a hipocresía máis grande, o fariseísmo máis grande. Galicia, pero sin Galicia. Me parece, como dicía un outro, para o povo, pero sin o povo. Eu nunca comprendín, bueno, o comprendo porque o estás vendo, padres maltratadores, fillos maltratadores tamén salen. É dicir, eles foron maltratados, protestaron toda a súa vida, resulta que agora eles son os que máis maltratan e os que máis daño fan a xente. Me parece unha valentía moi grande o ver dado un paso, inda que moitas veces sabes que ti para firmar un papel, por moito que digas, tes que estar reconocido, pois é igual, pero me parece un paso moi importante infravalorar o papel da muller da iglesia, solamente para a limpieza, para sacristanas. Eu fui por eso casi outra vez amonestado, me parece moi grave contra o evangelio e contra a natura. A muller e todos son inferiores, nós somos os machotes e os grandes. É unha vergonza porque eu espero que eu que creo en Dios e creo en Jesucristo como Deus, nos dará o merecido a quenes fixemos tanto daño a xente. Foi un personaje, primeiro, acórdate que Monseñor Romero viveu en contra do que morreu. Foi un personaje que tamén dixeron Papa Francisco. Papa Francisco tamén dixeron que estuvera con uns ditadores, e foi mentira. Pero Monseñor Romero sí tuvo unha etapa moi... Pero depois el se deu conta e cambiou profundamente. Cambiou tan profundamente que molestou aos militares. Por eso foi asesinado. Hombre, sempre me dixeron que parecía Che Guevara ou que parecía unha cosa así, cubano, no sentido de que sempre que haya, ainda que a veces un matón, que te quere impoñer as súas ideas, porque ti non vas con eles, entonces eu estarei sempre aí. Como dicía la canción, pa leche que da la vaca que se la tome el ternero. Para la leche que da la vaca que se la tome el ternero.